Cando falamos de educación non deberíamos esquecernos nunca da parte emocional. E se as clases se imparten en circunstancias especiais, esas emocións cóllense cabe aínda máis protagonismo. É o caso, por exemplo, das aulas dos hospitais. É por iso que se creou unha bolsa de apoio emocional. Pilar Porta é responsable da aula hospitalaria do Hospital Arquitecto Martínez de Ferrol. Moi bons días. Hola, moi bons días. Acompáñanos tamén María Salas, que é xefa do Departamento de Artes Gráficas do IES de Leixa. Moi bons días. Bos días. Falamos dunha saqueta emocional, Pilar, porque como decía eu ao comenzar, nunha aula hospitalaria son moitas as emocións e medos da rapazada, non? Pois sí, a verdade é que as escolas hospitalarias que existen nos hospitais de Galicia, que son 7, están un pouquiño para dar resposta precisamente pois a atención educativa dos nenos e das nenas que nun momento da súa vida pois teñen que estar hospitalizados por unha doenza, por un accidente ou por calquera outro motivo. Claro, e ás veces esas emocións non son capaz de transmitilas, non? Claro, por eso nace precisamente pois a saqueta emocional do hospital, non? Que a finalidade de un conxunto de mestras das escolas hospitalarias de Ourense de Lugo en colaboración e baixo a coordinación do Hospital de Ferrol para dar resposta a estes nenos e a estas nenas no seu benestar emocional. E coa colaboración, por exemplo, do IES de Leixa. María, que facedes desde aí? Bueno, nós o que fixemos foi toda a parte gráfica, a realización de todos estes produtos gráficos que vedes aquí. Dende os debuxos, todos os deseños, na saqueta está a caricatura das profesoras das aulas hospitalarias, todos os debuxos que vedes os fixeron os alumnos e tamén o deseño dos propios produtos. Ana, E a realización, claro. Que importante, non? Isto de identificar as emocións que, bueno, nin nenos, nin ás veces os adultos. A min gustame moito unha cousa que lin, que era un diccionario estrafalario ou algo así, pode ser, que eles poden ir redactando, non sei como é ese proxecto. Sí, a saqueta en sí ten varias ferramentas, 6 en total. Unhas son de corte máis profundo, a un nivel de profundidade máis profundo, e entre elas está pois o dicionario estrafalario hospitalario, na que os nenos e as nenas deberían no seu interior ten unhas instruccións para que o profesorado o poida utilizar e os nenos e as nenas deberían, en base a estas instruccións, pois escoller unha palabra, escribila, debuxala e a continuación pois explicar cal é a súa acción e a maiores. Na parte final pois teñen unha serie de actividades para que tamén independentemente se poida traballar con eles pois nestes cuadernos. Eso é o dicionario estrafalario, pero María, que é o que tes ti aí diante túa? Que é iso? Perdón? Que é iso que tes diante túa, eses xogos, que son? Isto é o laberinto das emocións, que é como un xogo de mesa para traballar tamén as emocións. Os debuxos os realizaron os alumnos e tamén un pouco a estrutura, o deseño do taboleiro. Fixeron tamén as fichas, que ten que ver cos sentimentos. Que poñen esas fichas? Lénos algunha, por favor. A ver. Para que nos fagamos unha idea. Preocupación, ledicia, medo, sorpresa, rabia, curiosidade, tristeza, calma. Son todas emocións para traballar con elas, non? Todas as emocións que viven aí nesas estadías nos hospitais, que imagino que pois hai algúns rapaces que pois ser por un corto período de tempo, pero outros que están máis, non, ali e tamén esas interaccións entre eles, non, as relacións que se xerarán a través do xogo. Pois sí, a verdade é que a idea era crear unha ferramenta de innovación educativa para fomentar o benestar emocional dos nenos e das nenas, pero tamén para o traballo non só individual cos nenos nas escolas, senón para que puderan traballar coas súas familias, con outros nenos, en canto a situación permita, pois voltar un pouquiño máis á normalidade. Esa é a finalidade deste material. Tamén o fomento e a dinamización da nosa lingua e, como non, desde unha perspectiva de igualdade. Tentamos ser moi cuidadosos en todos os diseños que hai, por exemplo, a compañeira dende o Departamento de Artes Gráficas co conxunto do seu alumnado, pois a verdade é que fixeron unha laboura fundamental porque conseguiron trasladar unha ferramenta que era máis feita por mestras e non, digamos, desinfectable nin con estes acabados a algo que, pois, como estes dados que se poden tirar, os alumnos poden contar historias, pero son perfectamente desinfectables. Claro, aí tuvestedes que facer ese traballo, non, María? Tivemos que facer moitos acabamentos diferentes, un laminado. Todo está laminado con unha especie de plástico para favorecer a limpeza. Claro, levounos máis tempo do que tiñamos pensado en principio. En canto a igualdade tamén, ese traballo, non? Para que non se note esa diferencia.
non? O que decía Pilar, non? Que eso, que hai que incentivar tamén a igualdade a hora de facer os gráficos, Claro, non? foi moi importante, por exemplo, nos deseños. Sí, nos deseños tiñamos a premisa de que houvese tanto número de mulleres como de homes, que fose igualitario. Cando se aprende, supoño, cando un é neno, non, este tipo de cuestións. Despois, para os teus alumnos, supoño que será pois unha honra participar nun proxecto así, non? Foi moi enriquecedor. Claro, nós partimos de que a formación ten que saír das aulas, que é moi importante facer estes traballos que son reais para que eles alcancen os coñecementos, as habilidades, as destrezas, as actitudes e incluso os valores necesarios para logo traballar nunha empresa. Claro, acabas de lanzar un dado, hai un momento, Pilar, en que consiste? Como liberamos emocións con eses dados? A ver, cada unha das ferramentas, das 6 ferramentas que contén a saqueta, ten unha finalidade pedagóxica. Unhas nun nivel máis sinxelo, como por exemplo o dominó, que é simplemente identificar a emoción e con eno se sinte identificado con eses debuxos, con esas ilustracións, e hai outras que se van facendo un pouquiño máis complexas. Entón, a través destes dados, o que tentamos é acercar ao neno ao propio proceso de hospitalización. Entón, nun dos dados están, por exemplo, reflexadas os motivos de ingreso máis comuns nos hospitais galegos. Cales son? Pois, no noso en concreto, pois as infeccións, a diabetes, a epilepsia, o cancro, e a ciruxía por diversos motivos, pero que despois fixemos outro dos dados co persoal do hospital para que os nenos e as nenas entendan que nun hospital non só hai médicas e enfermeiros, senón que tamén hai persoal auxiliar celador, persoal de cociña, que son superimportantes. E todo isto, pois, outro cas emocións e os outros con aparellos do hospital, a xeringa, o otoscopio, o bisturí, e outro cas propias emocións. Entón, dependendo das idades, un neno de infantil pode tirar simplemente un dado, pero un neno de primaria pode traballar con 3 e a partir de aquí escribir unha frase. E se os alumnos son xa máis maiores, podemos traballar a crear a propia historia, un propio conto da súa vivencia no hospital. Veña, Ana, unha última pregunta. Sí, bueno, eu quería saber, está no Hospital de Ferrol, pero prevé que este en todos os hospitais esta saqueta emocional, non? Sí, de momento, bueno, presentámola o día 13 de maio coa verba do Día do Neno Hospitalizado e de momento, pois eso, estamos á espera de organizar un acto para poder presentar tamén ao resto de escolas hospitalarias e facer dende o propio Complexo Hospitalario Universitario de Ferrol a entrega, pois, cada unha a unha aula hospitalaria. Seguro que sí. Pilar Porta, responsable da aula hospitalaria do Hospital Arquitecto Marcío de Ferrol, moitas grazas. Grazas a vos. Grazas tamén a María Salas, xefa do Departamento de Artes Gráficas do IES de Leixa, e os nosos parabéns desde a revista a todo o teu alumnado. Moitas grazas. Graciñas.